Como sabedes, estivemos tres grupos políticos deste Parlamento xa aquí reunidos para falar dese plan que nos presentaron, que se presentou outro día, coa intención de facer as aportacións por parte daqueles que estivemos nas comisións, as aportacións que entendemos poden mellorar, ampliar e, sobre todo, analizar o documento en profundidade, que todos tamén limos este documento, pero agora o que se precisa é un análise e ver onde podemos facer mellor todo aquilo que se traballou nas comisións. Vamos a analizar desde o meu grupo durante os días que podamos, por si queremos facer algún tipo de aportación ou de valoración especial. A xuntanza eu creo que foi moi positiva. Nos, como grupo parlamentario, queremos agradecer a disponibilidade, a actitude, a proactividade tanto do Grupo de Democracia Ourensana como do Grupo Socialista de Galicia, que estiveran hoxe presentes nesta xuntanza. E, bueno, a verdade é que temos que insistir en que unha mágoa que o grupo do Bloque Nacionalista Galego pois non estivera nesta xuntanza que tivemos os grupos parlamentarios e, bueno, que sigan un pouco nesa actitude na que levan dende o principio deste traballo, unha actitude de rexeitamento, unha actitude negativa. E que o BNG o que pediu é diálogo. Onte, a líder da oposición dirixiuse ao presidente da Xunta para ter unha reunión ao máis alto nivel no que se falen de propostas e non dunha cerimonia propagandística do Partido Popular cun pacto que non é tal e que trae medidas de rebaixas para o galego. Polo tanto, nos apelamos a que o Partido Popular dialogue. De verdade, eu teño que lamentar que, de momento, o presidente Rueda non se lle vira nin sequera na súa rolda de prensa propagandística, ausente do modelo de financiamento e ausente, por desgraza, tamén do galego.